En Pontevedra, o Eixo Atlántico presentou esta mañá o seu informe Planificación do Espazo Público Urbano, un documento que analiza a situación das cidades que o compoñen e que aposta pola calidade de vida como base para a planificación urbanística. Pontevedra é, como todos sabedes, a nosa cidade de referencia del si se pode. E se hai unha cidade que pode, o resto poden só se teñen vontade política. É dicir, nós temos referencias, pois, o que foi Barcelona no 92, o que foi Bilbao no comenzo deste século e o que leva 20 anos sendo Pontevedra. O documento plantexa a necesidade dun cambio cultural no urbanismo, propón que a saúde das persoas e dos ecosistemas sexa base na planificación, apostando, por exemplo, por incorporar a cultura do calor no deseño das cidades. Se estima que solamente el 20% de los condicionantes de la salud de las personas, de lo que determina nuestra salud, está dentro del propio sistema sanitario. El otro 80% está fuera, tiene que ver con la planificación urbana. Por ejemplo, Galicia, según datos del Plan Nacional de Actuaciones Preventivas frente al exceso de temperatura, Galicia es la segunda comunidad española con más muertes por calor. O estudo destaca tamén que nas cidades do Eixo Atlántico 52% da poboación vive a menos de 5 minutos dun espazo público aberto de barrio. Tamén recolle boas prácticas como os corredores ecolóxicos da Coruña ou as zonas de baixas emisións de Pontevedra. Que levamos moitísimos anos pois facendo moitas cousas que teñen relación con isto. Indiscutiblemente, se reducimos o 70% da emisión de gases de efecto invernadoiro, ten un resultado na disminución de mortes por contaminación. Se reducimos o ruído igual, se aumentamos ou renaturalizamos a cidade, se temos parques a 5 minutos e se somos das cidades que camiñan e realmente facemos máis exercicio, estamos axudando a mellorar a calidade de vida. Como exemplo da necesidade de planificación das cidades, púxose sobre a mesa o futuro da vivenda. Dende o Eixo reclaman que a necesidade que existe non leve a unha construción indiscriminada. A vivenda é un dereito, a vivenda é unha necesidade, pero a construción da vivenda, primeiro, non pode destrozar o territorio, segundo, ten que ser unhas reglas dentro do que é o diseño da cidade, e terceiro, as vivendas teñen que construirse para que a xente as ocupe, non para que as compre e especule con elas. O informe, pensado como folla de ruta para as poboacións da Eurorrexión, presentarase mañá na cidade portuguesa de Guimaraes.